Benvidos unha semana máis a Informe en V. Que Galicia é un paraíso verde, unha das zonas con maior diversidade de España, non é ningún segredo. Menos coñecido é que entre toda esa riqueza natural podemos atopar verdadeiros príncipes da natureza. Carballos con máis de 1000 anos ás costas, eucaliptos que compiten por ser a árbore máis grande de España, ou metasecuoias representantes dunha especie que durante anos foi considerada extinta. Exemplares todos que destacan polo seu tamaño ou forma, pola súa rareza ou polo seu valor histórico ou cultural. Dende 2007, esas xoias forman parte do Catálogo de Árbores Senlleiras de Galicia, que inclúe case centenar e medio de exemplos. Son grandes entre os grandes do reino vexetal galego. Esta noite, en Informe en V, Árbores Senlleiras. Imos contar ocorreu antes de que este exemplar de metasecuoia, árbore senlleira de Galicia, xurdise da terra. É unha historia dentro da historia, tan insólita que ben valería como argumento para unha película. Es un árbol que se daba por extinguido y que el tesón de unos botánicos, pues en 1941, hasta que encuentran material fósil, y en 1943 en China, en la provincia actualmente de Hubei, pues encuentran un árbol y empiezan a recoger semillas. Acababa de ser justo descrito en ese momento por un japonés como a partir de árboles planta fósil, que se consideraba extinta desde hacía 5 millones de años. Pero todo esto en el contexto que estamos hablando, Segunda Guerra Mundial, guerra chino-japonesa. Hubo comunicación, en plena guerra chino-japonesa hubo comunicación entre los japoneses y el chino. Y bueno, pues recogen un poquito de semilla que son capaces de trasladar a los órganos, a los órganos botánicos más importantes de Europa. Y aquí llega 11 semillas. Las semillas de este árbol no tienen más de 5 milímetros. Pues de esas 11 semillas se logra al menos que germine, no sabemos las que llegaron a prosperar, pero una sí ha llegado a prosperar y se ha hecho este árbol que se plantó en 1951. Nos seus 65 anos de vida, a metasecuoia de Lourizán converteuse no emblema deste espazo dedicado á conservación e ao estudo. Non é o único, porque este arboreto, que está aberto ao público, garda máis tesouros botánicos. Otros árboles aquí, que son árboles senlleiras, también como este dentro del catálogo que hay en Galicia, tienen bueno, pues otras circunstancias, pero esta tiene esta bonita circunstancia, ¿no? Porque es esa relación de esos botánicos chinos, un periodo además de donde los viajes son difíciles, y luego como hay dos personas aquí, ¿no? Que era don Luis Ceballos Fernández de Córdoba, que fue el botánico que envió al final esas semillas a don Fernando Molina, que era el director en el año 47 de este centro de investigación forestal y que fue el que al final consiguió esto, ¿no? Una plantita pequeña, de una semilla de 1 milímetro, de unos 3 milímetros, perdón, 3 milímetros de tamaño, 3 a 5 milímetros, pasa a tener el tamaño que tiene hoy en día, que tiene 35 metros. Es un tamaño muy parecido a los que hay en algunas zonas de algunos árboles de Estados Unidos, que son los más antiguos fuera de China, pero en cambio en Europa es el más alto. Es decir, los que hay en Inglaterra, Holanda y algún país en Bélgica son bastante más bajos. Hay que recordar que en esta zona de las Rías Bajas, y en concreto aquí en Lourizán, pues tenemos un clima muy bueno porque apenas hay heladas, aunque este árbol en concreto las heladas tampoco le preocupa mucho porque es un árbol de hoja caduca. Entonces, pues bueno, pues aquí encuentra esas condiciones que son sobre todo fundamentalmente agua abundante en verano, la época de crecimiento, bueno, cuando tiene la hoja, primavera, verano y parte de otoño, y un suelo drenado, que no se encharque demasiado, que tenga agua, pero que no se encharque. Entonces aquí reúne esas condiciones este lugar en concreto y por eso tienes tan buen crecimiento. De hecho, por ahí abajo, debajo del árbol, casi al lado, pasa una tubería, una antigua tubería, pues que tiene pérdidas, lógicamente el agua también va a la planta y la puede absorber esa planta, ¿no? ¿Cuántas veces ha enfermado este árbol? Pues que sepamos ninguna. Este tiene el porte natural que tiene. Esta forma cónica, alargada, es la natural en el árbol. A máis alta de Europa, única en Galicia, milagre da botánica, pero esta metasecuoia tamén ten familia, ben preto, no norte de España, e a pesar de estar nun espazo público, leva o apelido botín.
Tiene un hermano, sí. También, hombre, pensamos que llegaría algo más de esas 11 semillas que decimos. Aquí llegaron 11 y ese hermano, pues tenemos, por lo que hemos contrastado, efectivamente se plantó en el año 1956, pero no tiene las dimensiones que tiene este árbol. Estas dimensiones son, y esta forma, pues lo hacen bastante especial. De estaquillas de varios años, pues que le podemos poner en algún momento dado para hacer una pequeña plantación para protegerla, porque realmente la semilla, aparte con la dificultad que puede tener conseguir semilla, pues debe tener bastante dificultad en germinar, tiene bastante dificultad. De hecho, de las que vinieron de Nueva York, una casa que le llamaban Herbst Brothers, las mandó a don Luis Ceballos y Luis Ceballos las remitió aquí, fueron las 11, solo germinó una, ¿no? Con lo cual eso indica el bajo porcentaje de germinación, ¿no? É un árbore con historia, cun presente espléndido e tamén con futuro. De momento, conseguiu unha nova relevancia grazas á súa candidatura como Árbore Europea 2016. As votacións que se desenvolveron na rede situárona no mapa das árbores senlleiras a nivel global. Lo bueno es que estáis aquí, que estáis dando a reconocer un entorno y un lugar y una historia que al final es de todos los gallegos y que bueno, pues sirve un poco para conocer más el centro, conocer estos jardines, conocer este arboreto que hay aquí. Eso es quizá lo principal, pero lo importante quizá en este caso es el conocimiento de la historia y ver la importancia que ha tenido el centro en toda su historia. Pero a marxe de premios e distincións, a metasecuolla de Lourizán ten unha longa vida por diante. A liña do horizonte, no seu caso, é tan ampla como difusa. Se calcula que quizá la altura máxima pudiera llegar a 50 metros. En Estados Unidos hay algún ejemplar de cerca de 40 metros, hay algunos sueltos, uno es el Bailey, en otro arboreto que hay también cerca de Nueva York, pero se supone que no va a poder llegar a mucho más de 50 metros. Pero bueno, eso ya habrá que esperar a ver en su momento, a ver qué ocurre dentro de unos cuantos años. No he podido leer nada especial con relación a la esperanza de vida, pero bueno, yo calculo que como 150 años como mínimo, un poco más. A vista das perspectivas futuras e da boa saúde actual, tempo temos dabondo para coñecer de preto a metasecuolla, mais iso non debe quitarnos a presa por achegarnos ao arboreto de Lourizán, un lugar no que atoparemos esta árbore senlleira e moitas máis. Tenemos también, claro, el palacio, todos los jardines, el Parque de las Autonomías, colecciones de plantas de Taiwán que hemos plantado durante los últimos años y que van estupendamente aquí, colecciones de la mejor colección de coníferas, aparte de la metasecuolla que estamos viendo atrás, la colección de coníferas de Lourizán, la mejor colección de coníferas de España, ¿no? Nos falta, cultura a lo mejor de conocimiento, y yo creo que es una labor de dos partes. Quizá, bueno, pues este arboreto se publicita y hay visitas y se conoce, pero se conoce y se puede conocer más y vienen colegios y vienen institutos, pero bueno, y visitas también en autobuses organizadas, pero falta conocerlo más probablemente y ver los ejemplares que hay. Es una auténtica maravilla, ¿no? Y bueno, esto es una manera de enfocar con la historia de un árbol y su importancia, ¿no? Tanto la importancia del ejemplar, que por cierto no tiene ningún cuidado especial, y bueno, pues ya con eso creo que seríamos importante, que eso se cree, lo que estás comentando, que se cree esa cultura de pasar por aquí. Santa Margarida do Monte Porreiro, que ten o carballo maior do reino. O carballo da copla non é outro que este, un magnífico exemplar que crece na parroquia pontevedresa de Mourente, a carón da ermida de Santa Margarida. O texto escribiuse en 1746. Xa daquela, a árbore gozaba de sona, aínda que non tanta como a que acadaría o autor do verso, Frei Martín Sarmiento. Sei que el vivía en Pontevedra,
e os seus pais compraron aquí, mercaron aquí un predio, nese predio fixeron un pazo, e entón se trasladaron a vivir aquí, non? E el, como era un neno bastante cativo, parecer, cando se viñeron a vivir aquí, xa contaba que no adro da capela de Santa Margarida vivía o carballo máis bello ou máis grande de Galicia, non? E que botou aquí moitas horas xogando cos seus amigos. O ilustrado galego foi dos primeiros en inmortalizar a árbore da súa infancia. O seu escrito acredita que o carballo de Santa Margarida ten máis de 300 anos, pero a súa idade exacta é un misterio. Se han hecho cálculos de si está citado en tal momento, ya era un árbol adulto, cuántos podría tener, los sumamos esos años primeros a la fecha del documento y nos llega. Tener 500 años quiere decir que este árbol habría nacido en tiempos del descubrimiento de América. Y ya ha llovido, ya han pasado unas cuantas cosas en el mundo desde entonces acá. Non é a árbore máis bella de Galicia. Os seus 18 metros de altura e 8 metros e medio de perímetro tampouco a converten na máis grande. Pero entre as ponlas deste carballo mestúranse como hai ningún historia, lendas e cultura popular. Ten unha componente histórica superimportante que está ligada ao padre Sarmiento, a Frei Martín Sarmiento, xa que el xogaba debaixo da copa desta árbore cando era cativo. Por outra banda, tamén está ligado á revolta de Solís en 1846, porque parece ser que debaixo desta copa tamén se reuniron Enrique de Borbón e os progresistas galegos para planificar esta revolta. Enrique de Borbón dos Sicilias quiere acceder al trono porque no acepta que sea la hija de Fernando VII, Isabel II, reina de España. Y está permanentemente luchando y conspirando contra ella. Y viene aquí a reunirse efectivamente con grupos galleguistas que tenían en unión con él la idea de luchar contra la monarquía. Tamén reúne algo moi interesante en Galicia, que son os datos culturais ou lesendarios, non casi mitolóxicos, xa que din que debaixo desta árbore e noutras que había ao redor, porque esta árbore estaba formada, ou se integraba unha carballeira, a carballeira dos Gafos, pois ao parecer aquí había encontros de druidas, donde facían os seus rituais, porque os celtas a consideraban o carballo unha especie sagrada, non? Hai outra lenda que une a capela co carballo, que unha dama portuguesa curou a súa lepra aquí, entón en honor á Virxe de Santa Margarida pois construíu esta capela. Tamén hai quen di que as promesas dos namorados feitas baixo a súa copa non poden quebrantarse xa máis. Diríamos que tiene ya un fondo indeleble, no va a desaparecer. Están numerosos cuadros, en numerosas historias. Se ha hecho parte de la historia del entorno de Pontevedra, parte de la historia de Galicia, y sin duda entra también como parte ya de la historia de los robles, de una larga serie de robles europeos muy importantes, por eso, por sus edades, por su grosor, su altura, por la historia que llevan ligada y que también están, por supuesto, en otros libros. Co peso da historia sobre o seu tronco, o maior inimigo deste exemplar pode ser a súa propia e espectacular estrutura. El estado es malo. Tiene muchos años y con los años pues vienen los problemas, vienen los achaques, vienen las pudriciones. Y lo que vemos aquí es un árbol contrahecho, horadado, no tiene un tronco, ya son casi uniones de troncos, le nacen raíces en el interior, la copa está completamente desequilibrada. Es un árbol muy viejo y en muy malas condiciones. En algún momento se ha intentado, darle una pequeña reparación, pues quitando las partes podridas, dando sustancias antisépticas para evitar la pudrición, pero yo creo que lo que sería necesario de inmediato era sustentar una de las ramas que tiene, una rama lateral, que está cargando el peso, desequilibrando el tronco, y que cualquier movimiento, habrá resistido muchos, pero cualquier movimiento con un poco de orientación desafortunada tira la gran rama que está frente a la carretera. Temos, por outro lado, algo sobre o que me gustaría moitísimo chamar a atención, que é o atentado que está sufrindo esta árbore todos os días. E o atentado está aquí, debaixo dos nosos pés, non? Que é o asfaltado, até o pé do exemplar.
Isto ven a ser como para facer un símil con un humano, como se eu me levanto por a mañán e tapo así a boca e o nariz e hasta que aguantes. Hasta que ti aguantes sin beber, sin comer, sin respirar, porque esa é a función das raíces, non? Todos temos en conta que a fotosíntesis se fai nas follas, etc., pero as raíces son un papel fundamental. Este suelo con asfalto non transpira, non lle chega auga. En caso de que entre moita auga e se encharque, tampouco pode salir. Entón, isto é un atentado, non? Esta árbore o que había que facer sería retirar inmediatamente. O sea, fai 40 anos que debía ter sido retirado este asfalto, se é que daquela estaba, e airear o chan, darlle de comer o exemplar, porque non só come aire e sol, non? O árbore necesita nutrientes, darlle de comer e proporcionarlle incluso unha capa de solo novo, o sea, retirar todo este suelo morto e proporcionarlle unha capa de suelo nova, non? Veciños e comuneiros levan tempo reclamando actuacións que aseguren o futuro desta árbore senlleira. Temen que un temporal a leve por diante este mesmo inverno. Pero ante ese risco quíxose asegurar o relevo xeracional. Tras da ermida crece xa un fillo do venerable carballo de Santa Margarida. Si esta árbore morre e temos outro carballo de Santa Margarita para repoñelo, nunca vai a ser o carballo de Santa Margarida, pero sempre vai a ser o fillo, a súa landra. E iso eu penso que os veciños lle enche de fachenda, non? E a fachenda dos veciños mantén en pé as árbores. Pois estamos en Pontedeume, na antiga finca, no antigo xardín dos Tenreiro, que agora é dominio público de Costas, e estamos estudiante dunha desas árbores senlleiras de Galicia, ou que antes era senlleira, que é o Teixo dos Tenreiro. Este teixo xa estaba na finca dos Tenreiro alá polo ano 1870, cando Agustín Tenreiro comezou a construir un xardín no que plantou moitas especies autóctonas de Galicia, pero tamén de Asia, de Oceanía e de África. Pero este teixo en concreto xa estaba aquí naquela data. De feito, figura en moitos libros de sardinería de finais do século XIX e principios do século XX. Neses libros de sardinaría de finais do XIX e principios do XX, algúns autores falan de que pudera ter entre 300 e 500 anos. Se o tiña nese momento, o se tería entre 400 e 600 anos. Non temos os datos da altura, sabemos que tiña 2 pisos ese mirador, a parte alta dese mirador vese agora, aínda sobrepasaba cara arriba 3 ou 4 metros. Entón, probablemente chegaría aos 12-14 metros de altura e a copa pois tiña o que se ve agora de diámetro, moi grande, eso sí, moitísimo máis frondosa. É un dos habitantes máis vellos de Pontedeume e durante décadas un dos maiores orgullos desta vila coruñesa. Aínda que formaba parte dunha finca privada, poucos son os veciños que non xogaron entre as ramas do Teixo dos Tenreiro. A súa copa chegou a superar os 20 metros de diámetro. Yo vivo aquí moi cerquita y de pequeño veníamos a jugar aquí dentro y a robar fruta de vez en cuando también. Pues realmente era espectacular, es decir, tenía 2 pisos, estaba muy bien construido en la forma de los pisos y al mismo tiempo pues era un árbol que todo el pueblo tenía como insignia, porque es algo raro e non existe ninguno que tuviese las características deste. Podábase dun xeito moi particular, posto que tiña unha escaleira, que aínda conserva unha escaleira de caracol ao redor do tronco, que permitía subir a 2 andares. Neses 2 andares estaba podado e empregábase tamén como gaiola e como miradoiro. A sombra deste teixo senlleiro houbo faladoiros no que participaron Pardo Bazán, Azorín, Valle Inclán, estivo a súa sombra tamén Manuel Azaña, mesmo houbo un Consello de Ministros presidido polo galego Santiago Casares Quiroga. Se dice, bueno, que don Manuel Azaña estuvo aquí en este tejo y efectivamente así está constatado
que el 24 de agosto de 1924 estuvo aquí porque era muy amigo del dueño de la finca, que se llamaba Ramón María Tenreiro. Foi xusto o destino desta familia o que comezou a marcar o declive do Teixo. A mediados do século XX, os Tenreiro deixaron de residir habitualmente na súa casa de Pontedeume e o xardín descoidouse. Pouco despois, a contorna da árbore comezou a cambiar co recheo da ribeira oposta do río para construir instalacións deportivas. Pero o peor chegou a finais de século. En 1995, a demarcación de costas do Estado comeza a construción do paseo marítimo no que nos atopamos, pero aínda non chegara ata aquí. Pouco despois construíse a autoestrada entre Ferrol e Coruña, que case parte a finca. Pero o peor veu despois, a finais de século, cando demarcación de costas expropia parte da finca, que a parte, deixando unha parte no dominio público marítimo terrestre e outra parte fora. O lamentable é que se expropia un xardín con grandes valores artísticos e naturais, pero despois se convirte nunha beirarrúa e nunha zona asfaltada e empedrada, ¿no? El paseo fue lo que empezó a deteriorarlo totalmente, ya que alteró el microclima que existía aquí, y eso hizo que entrasen las enfermedades, fundamentalmente hongos. Pero, insisto, foi a colocación destas grandes lousas, porque, por unha parte, dificultan a aireación das raíces do teixo, dificultan a súa simbiosis con micorrizas, e o estar tan aberto durante o día, cando lle pega o sol, quéntase moito o chan, e as pedras reflicten moita calor cara á copa do teixo. Demasiados cambios para unha especie lonxeva que pode superar os 1000 anos de vida, pero tamén moi sensible ás modificacións ambientais. E chegaron as consecuencias. Alá polo ano 2007, cando se crea o Catálogo Galego de Árbores Senlleiras, queda incluído este teixo, xunto cun metrosideros e unha araucaria no interior da finca, pero nese mesmo verán que queda recoñecido como un árbore senlleira, o teixo empezanse a secar as follas nas partes superiores da copa. Daquela, a Xunta de Galicia comeza a pedir uns informes e outros, non se sabe moi ben o que lle pasa. Que se un virus, que se unha bacteria, que se un fungo, que se un insecto defoliador. Entón comezan con podas progresivas e tratamento con fungicidas e con insecticidas. Pero o teixo non resposta a eses tratamentos. No ano 2011, alguén comeza a salientar o feito de que a situación empezou a empeorar moito despois de este enlousado con estas enormes pedras de granito. Entón retiraron unha parte das lousas que estiveron durante anos apiladas aquí. Pero parece que foi demasiado tarde e dende entón o teixo non deixa de empeorar. O deterioro do teixo foi rápido. En apenas 8 anos perdeu 2/3 da súa copa. Case non quedan follas entre as súas ramas resecas e os poucos brotes verdes do seu tronco non garanten o seu futuro. Pues los últimos informes están prácticamente certificando su defunción. En la vida siempre uno espera que pueda resucitar, pero yo creo que este difunto no resucita. A árbore está viva, pero completamente desfigurada, e realmente neste momento non é unha árbore senlleira, moi lamentablemente para a vila de Pontedeume e tamén para todos os galegos. Tardaremos 400 anos en ter outro teixo como este. Benvidos ao Souto de Rozavales, no cumio de Ourense. Xa é tempo de castañas, e tamén de castiñeiros. Locen con todo o seu esplendor, pero sobre todos eles destaca un. Este xigante milenario, árbore senlleira de Galicia e orgullo de Manzaneda. Antiguamente era un castiñeiro sin terra. Como sin terra? Sí, quere dicir sin terra que o señor Cutiña a finca e ao castiñeiro por calquera cousa tuvo que vender e vendeu o castiñeiro e non vendeu a terra. Entonces chamase castiñeiro sin terra. Despois había un encima de vila que lle chamaban Graciano
que era o dueño do castiñeiro, pois cambiou a outro de Rozabales, que ali quixo edificar ou fazer unha casa, e quixo edificar e cambiou ao señor de Rozabales. E despois ese señor de Rozabales morreu e quedoulle a Don Gabino, ao médico. E por Don Gabino, non sei se dicen que lle regalou a Xunta, se lle vendeu, e a finca, pois, era esa. Agora volve a ser un castiñeiro con terra, porque agora a finca é da Xunta tamén outra vez. Luís naceu en Manzaneda e viviu sempre aquí. Moitas das súas lembranzas están vencelladas a esta árbore, enraizada na terra da montaña, desde fai séculos. Hai moitos anos estaba mellor que está hoxe, pero entonces naquelas épocas había faltas de leñas, pois o dueño cortoulle varios brazos que tiña, e eses brazos, en vez de despois reventaren, pois secaron, non sabe? Por iso ten moitos sequeiros. Castañas daba muchísimas. Castañas, dicía o meu pai en paz descanse, que lle acordaba ir a dar a 50 ferrados de castañas. Os 50 ferrados de castañas veio sendo 10 sacos de castañas. Breogán naceu preto daqui, é enseñeiro forestal, nunha zona na que os castiñeiros son a árbore predominante e na que non son unha rareza os que chegan a idades e dimensións considerables. Cantos anos pode ter este castiñeiro? Pois, según contan, ten máis de 1000 anos e, como podedes ver, ten un tamaño bastante grande, diámetro de máis de 10 metros, e un porte pois, que pode alcanzar os 20-30 metros tranquilamente. Un señor castiñeiro. Un señor castiñeiro, sí. Tamén o tamaño depende moito, pois, igual da variedade, igual a zona onde foi plantado tamén influye bastante, pero, bueno, pola nosa zona existen castiñeiros que teñen uns portes moi importantes. Se vos dades unha voltiña pola zona de Manzaneda, Tribes, podes atopar castiñeiros con uns portes moi grandes. Este en concreto, vese que o tronco é moito máis pequeno, pode ser debido a que algún ano poden insertalo, e vos vades a dar unha volta por aquí, vedes pois castiñeiros con os fustes moito máis largos, moito máis longos, que pode ser que sean totalmente bravos e que non se hayan insertado, digamos. Clemente é o técnico municipal de turismo, sabe de primeira man o valor desta árbore impoñente. É unha árbore moi espectacular polo seu perímetro. Fan falta sobre 10 persoas para branguela, collidos das mans. No ano 99, que foi declarado árbore primeiro monumento natural de Galicia. Logo, no ano 2000, ampliouse a categoría árbore senlleira de Galicia. Como antes lle escoitábamos ao señor Luís, decir que unha das peculiaridades que ten como árbore, pois que foi un árbore sen terra, é unha estrutura, digamos, de explotación da terra desta zona. Menos que algunha pola que está algo seca, que é o normal dun castiñeiro, lógicamente, co paso do tempo, é un árbore que está bastante sana. Nesta zona temos un grave problema co chancro. A tinta de momento non afectou, sobre todo porque é un clima que non lle é propicio para a súa propagación. Pero o chancro temos un problema, e a verdade é que chama moita atención ver este castiñeiro tan sano e ao redor dele, noutras zonas próximas, pois que estén tan afectados. Está ben cuidado, nesta pola que temos a este lado, ardeu por 2 veces, esta oca, está chea de follas e de ourizos, ardeu 2 veces, pero, bueno, afortunadamente se sigue conservando. Sempre fui moi ben atendido, e despois ali o ano pegaron lume, non sei quen nin quen non, pero pegaron lume e valeuse a tempo e recuperou bastante. E eu que tengo un castiñeiro moi bon. Segundo os expertos, esta árbore senlleira ten máis de 1000 anos. O porqué da súa lonxevidade e da súa saúde de ferro é un misterio. Sexa como sexa, o castiñeiro preside o souto e segue a dar castañas. Nesta zona o máis importante é a amarelante, a variedade amarelante. Despois hai outras como a famosa, a xudía,
Pero, bueno, en concreto esta, eu xa che digo, polo que podese ver, pode ser que sea un castiñeiro bravo e que haxa algunha pola en concreto que este insertada con algunha das variedades que hai aquí. A máis importante desta zona é a Amaralante. E esa castaña, pois, aí non se cuadra que ten tan bon comer ou millor, pero a vista desa castaña é hermosa, entonces no mercado págase sempre a que máis cara se paga. Este cousa mala non ten. É un atractivo turístico moi importante ao longo do ano. Nós non levamos conta das visitas que se teñen feito a él, pero dende logo que é moi visitado e moi coñecido. E desde que ten o recoñecemento de Monumento Natural de Galicia, que para o Concello de Manzaneda é un orgullo ter unha árbore que ten ter unha denominación como esa e ser a primeira de Galicia. Hai quen di que o plantaron os romanos, outros falan dos mouros e mesmo de meigas ou trasnos, pero fora da lenda hai unha realidade. Este castiñeiro, como tantos outros en Galicia, serviu para quitar a fame. Naqueles tempos toda era pobreza todo. Entonces, pois o que tiña un castiñeiro destes aquí xa tiña para secar castañas, para despois por ano adiante darle aos fillos, cousas desas. Agora, o castiñeiro máis vello do Souto segue a dar o seu froito, como se un milenio de vida non chegase para cansarse. Non é unha ciencia exacta, a natureza moitas veces moi sabia, entonces pois non é unha cousa exacta. Normalmente 300, 400 anos o sumo. Unha excepción, esperemos que haxa moitas máis excepcións destas, que sería unha boa noticia, a verdade. Este castiñeiro é unha maravilla porque, claro, eu, cando era meniño, nacín aquí ao lado e xugaba alrededor do castiñeiro, metíame nos ocos do castiñeiro, xugábamos ao escondite e tiñalle e teñolle moito cariño. Está no catálogo de árbores centenarios e milenarios de España. E aquí están chegando continuamente peregrinos, sobre todo, e turistas, pero sobre todo peregrinos, que veñen uns mandados polos outros. Uns din que ten 1000 anos, outros din que ten 500, pero aquí estuvo un botánico de Valencia, precisamente, e de Santiago tamén, e din que o estaroco, o castiñeiro, non se sabe a edad que ten, pero eu considero que ten a edad da Iglesia, porque a Iglesia é do siglo XI e XII, entón eu botolle sobre 700 anos. Así fala Víctor Corral, do que considera o seu mellor amigo, un castiñeiro que é moito máis ca unha árbore senlleira, gracias en parte ao traballo artesán deste escultor. Unha amizade que estivo a piques de rematar cando comezaba a década dos 70. A ampliación da estrada a escasos metros do seu tronco fixo perigar as súas centenarias raíces. Entonces, no ano 71, porque ensanchaban un pouco a carretera nacional, a Nacional Sexta, pois dixéronme que iban a cortar, a talar. Entonces eu digo, isto non pode ser. En principio o que intentei foi salvar o árbore. E despois, coa miña creatividade, pois fui facendo cousas. Abrín unha porta a tamaño de home e vaciei-no todo por adentro, que estaba de madeira medio pasada por adentro. Bueno, como un alpinista igual, poñendo os pés apoiándome de cada lado e subín hasta arriba de todo. Pasei un mes traballando. Fixen a Virxen do Rosario na mesma madeira do castiñeiro, que é a patrona de Bamonde. E podeino, empezou a revivir de novo outra vez. Incluso teño que dicirvos que unha vez pasei ao mediodía sin comer por non acordarme. Cando cheguei á cociña
dixeronme, Víctor, ti a que hora baixaches comer? Digo, pois non sei, empezaron a pensar, pero ti non comiches, e era de noite xa. E eu, pois non me dei de cuenta. Esa mau que hai arriba no castiñeiro, na cima, pois fixen ali colgado dunha corda. Agora penso como fixen eso e non me explico. Entón, pois, deixaron a cousa así, ou xa, deixaron xa de pensar en cortalo, non? Entón, unha vez que terminei esta obra, que ten 11 figuras este castiñeiro, pois fixamos unha inauguración, que veñeron as autoridades de Lugo, de Santiago, de Cultura, de Medio Ambiente, e fixos unha inauguración preciosa. Estaban moitos medios de comunicación, e había, eu penso que había unhas 100 persoas aí todo alrededor do árbore, e estaba un pouquinho nervioso. Quen estaba máis nervioso, o castiñeiro ou ti? Eu. O castiñeiro, tranquilo. Hai unhas espigas de trigo, un racimo de uvas, un creador, unha pomba, un anxiliño e a Virxen do Rosario, que é a patrona de aquí. Está feita na mesma madeira do castiñeiro. Esta capela é a capela máis pequena do mundo, nun árbore vivo. Eu estaba encantado da vida. Sí. E había xente que dicía, non tes outra cousa que facer. Bueno, que máis dá? Eu era feliz cuidando do meu amigo. Algún dicía que estaba un pouco barrenado da cabeza, non? O castiñeiro de Bamonde é un supervivente. Non só segue en pé a pesares de ter estado a piques de ser talado. No seu centenario currículo hai temporais, cicloséneses explosivas e algún que outro susto. Poñíanlle velas dentro, encendíanlle velas, e un día houve un incendio. E a base de caldeiros de auga, pois démolo a apagar. Pero, máis adiante, ainda non fai moitos anos, pois veu unha tormenta moi grande con raios e fundeu a luz que ten dentro, a corriente, e fixose un incendio. Entonces pegou o lume por el arriba, polas partes ocas, polas rexas, polo medio, e empezamos a tirar auga, pero non había maneira, e tuveron que vir os bombeiros daqui de Guitiriz, e ao final apagámoslo. Pero tuvemos suerte que a Vicentiña non lle tocou o lume. Víctor Corral percorre os escasos 200 metros que separan o castiñeiro da súa vivenda. Unha casa-museo onde veciños e visitantes poden ver no xardín algunhas obras do escultor. Talla pedra, bronce, marfil, ferro, pero non hai mellor material que a madeira do seu castiñeiro. A relación árbore-artista segue a dar froitos. Mira, a mí xa me gusta moito traballar o castiñeiro. Sabes por qué? Porque ten un perfume extraordinario a madeira, sobre todo centenaria. E logo ten o fruto. Aquí está unha castaña que acaba de caer do castiñeiro. Son pequenas, pero son moi ricas. Aquí, sobre todo, os turistas e peregrinos lévanas de recuerdo. Que máis queres? E a sombra. Ten unha poesía aí tamén, que está en castelán, pero é moi fermosa, que ya fixen cando se inaugurou. Las hojas de este abuelo castaño hablan del cielo y su fruto dorado perfuma la Virgen del Rosario. Soy escultor nato y vecino a este atrio, donde crecen las flores y nidan los pájaros. Pues doy gracias a Dios que ha dejado poner mis manos en el rey de los castaños. Incluir un exemplar no catálogo de árbores senlleiras supón recoñecer
o seu especial valor, asumir que é preciso garantir a súa conservación. Pero, como acabamos de ver, isto non sempre ocorre así. Moitos dos nosos senlleiros agonizan, algúns mesmo teñen desaparecido a pesar de que seguen a figurar na escolma da Xunta. Pero, ademais, os expertos aseguran que son moitas as árbores de récord que quedaron fora do catálogo. Reclaman máis implicación das nosas institucións no cuidado do patrimonio natural, pero tamén que os galegos amemos máis as nosas árbores. Así rematamos por hoxe. Regresamos a vindeira semana cun novo Informe en V.